Boiro conta cun censo de aproximadamente 2.500 cans, dai a necesidade de desenvolver campañas como a que se vai poñer en marcha na segunda quincena de novembro para lembrar as obrigas derivadas da tenencia de animais domésticos. Xirará sobre 3 eixos fundamentais: a obriga de identificar as mascotas, recoller os seus excrementos e leválas con correa na vía pública. Vai ser unha campaña informativa e ao mesmo tempo tamén de vixiancia, non? O que queremos buscar é promover tres cousas que creemos que é fundamentais para a convivencia veciñal, non? Por un lado, o uso obligatorio do microchip. Saben que a legislación obriga que todos os animais domésticos teñan ese microchip. Tamén fomentar a recollida de excrementos en espacios públicos e tamén, por outro lado, asegurar que as mascotas posúan a súa correa cando van pola vía pública. Ademais de ser un requisito, como dicía antes, obligatorio, estes hábitos van a favorecer a convivencia veciñal e un maior coidado das mascotas, non? Nesta quincena, a Policía Local realizará labores informativos para lembrar aos cidadáns a necesidade de cumprir coa Ordenanza Municipal de Convivencia e Medio Ambiente. Hai unha ordenanza municipal de convivencia que regula todos estes incumplimentos e que as sancións poden chegar a ser entre 200 euros e os 750 euros. Non é o motivo principal deste goberno sancionar, pero sí buscar ese equilibrio e, naturalmente, pois aqueles persoas que estean sendo avisadas de feito repetitivo, pois naturalmente chegaremos a sancionar a esos usuarios, non? Ademais desta campaña, o Concello leva tempo implementando medidas para favorecer o equilibrio e a convivencia, atendendo a criterios cívicos e de hixiene. Ademais da posta en marcha dun parque canino e a instalación de contedores especiais para excrementos, a Policía dotouse hai un par de meses dun lector de microchip que permite a identificación inmediata dos animais.